Nós ben sabemos o que pasou. Nosoutros ben sabemos o que pasou. Para moitos galegos, estas dúas expresións son totalmente equivalentes porque eles non fan ningunha distinción entre nós e nosoutros. Se son da diocese de Mondoñedo e comarcas próximas, tenderán a dicir sobre todo nosoutros, nosoutras, ou vosoutros, vosoutras. E se son de calquera outro lugar de Galicia, escollerán máis ben nós e vós. Pero nin uns nin outros percibirán diferenza no sentido desas frases. No cadrante norte, e ligando xa con Asturias, úsase sobre todo nosoutros, vosoutros. Ao sur prefírese ou úsase en exclusiva nós, vós. O territorio que prefire a forma máis simple e breve é moito meirande. Iso, entre outras razóns, fai que nós e vós sexan as formas máis frecuentes en todas as épocas do idioma. É o latín puro, nós, vós. Ora ben, en orixe, estas dúas formas non eran estritamente equivalentes, como non o son aínda hoxe para moitos galegofalantes. A distinción fundamental que recolle o galego normativo reside en que nosoutros e nosoutras se refire a un grupo pechado, delimitado por unha característica que distingue esas persoas das demais. Eu e os da miña familia, eu e os do meu lugar, eu e os que teñen a miña idade, eu e os que somos gordos. Por iso, o normal é usar sempre nós, pero recorrer a nosoutros cando se quere insistir en que o grupo nin é ilimitado nin está formado por persoas de calquera tipo. A nosoutros non nos gusta esa música, quere dicir, a min e aos do meu grupo non nos gusta, como a quen di, eu só falo por min e por estes, a outros poida que si lles guste. Esta opción galega de dicir nós ou nosoutros marcando a diferenza de grupo fronte á generalidade, aínda que se use pouco, tamén a ten o portugués. No Brasil hai unha compañía teatral Nós Outros. A posibilidade deste matiz tamén a ten o italiano, noi, voi, pero noi altri, voi altri. E haina no francés, nosotros, vosotros. En cambio, esa forma composta é preceptiva sempre en castelán, nosotros, vosotros, en catalán, nosaltres, vosaltres, e en aragonés, nusaltros, vosaltros. Nós, nosoutros, vós, vosoutros, pero se o grupo está formado só por mulleres, a forma é nosoutras, vosoutras. Ben falado. Un máis outro xuntos fan unha orella. Pois como sabes? Hoxe imos facer un xogo. Pensen en Galicia como a bandeira galega coa súa banda azul. Agora transformamos a banda azul nunha vía de tren. O carril de arriba sai da ría de Ferrol, pasa por Lugo e vai sair no Cebreiro. Do lado de arriba dese carril está a zona de nosoutros, do lado de abaixo a zona de nós. Imos agora co outro carril. Sai de Camariñas, pasa pola vila de Cruces e Chantada e vai sair entre a Veiga e Viana. Do lado de arriba está a zona de Acoaló, do lado de abaixo a Cáalá. E agora ven o xogo. A cantiga di: nós da cá e vós da lá somos tantos como a vós. Nós comemos o carneiro, os osos son para vós. De onde é? Pois por a cá a lá e nós e vós é da zona de abaixo. Atinaron, recolleuse en Lalín. Noutro sitio de Galicia oín esta conversa. Alguén dá as grazas dicindo dele o pague. E alguén responde que o pague ele máis nosotros. De onde é? Vostedes dirán, de Lugo para arriba. Pois atinaron, recolleuse en Vilalba. Ben como saben. Abor.